O libro que vou presentar titúlase Quenda a Quenda. Trátase dun libro infantil recomendado para nenos e nenas de 10 anos en adiante. Foi finalista do Premio Merlín 2015 e foi publicado en marzo deste ano pola editorial Xeraes. O autor xa coñecedes, é este. O ilustrador é Ignacio Hernández e as correctoras son María Dolores e Carmen Torres París. Pensaredes, a min que me importa quen son as correctoras, pero son moi importantes, verdade, Héctor? A novela trata, sobre todo, de Divina, que é unha meiga que axuda a calquera ser buscando solucións a problemas que cientificamente non teñen remedio. Agora vou ler un fragmento da novela nas páxinas 41 e 42. Unha nube que non se parece a nada. Quenda a quenda, oíuse clamar desde o ceo. Todos os seres situados no clareiro, polo menos os que tiñan ollos, volveron a súa mirada cara arriba para tratar de atopar a orixe daquela voz. Era un día despexado de verán, e contra o azul laminamente só se recortaba a silueta irregular de un nubado senlleiro. Quenda, por favor, volveuse a escutar desde o túnel. Non había dúbida. Quen falaba era aquela nube chantada ali, no medio da bóveda celeste. O último son chirlou en sílgalo ao que lle nacían as camas en lugar de plumas. Cando acabe comigo, se lle digo a meiga divina que saia fora a atendela. Atendela non, atendelo. Ainda que son unha nube macho, un cúmulo, máis concretamente. Pois como sexa, rogou o paxaro. Tamén eu son un xígal femia e teño que apandar con que me traten de señor. Pero perda cuidado, que xa é o aviso. Podería pasarme todo o día dicindo razóns polo que me gusta o libro, pero vou resaltar 3. Os títulos, na maioría dos capítulos, son moi intrigantes e deixante con ganas de ler o capítulo canto antes, como, por exemplo, un dicionario que se me escapan as palabras. A segunda é que as solucións da meiga son sorprendentes e curiosas, igual que os problemas que presentan os clientes. E a terceira é que cando lees estas historias aprendes moito vocabulario. Por último, recomendo-vos que compredes este libro, ou, polo menos, que o leades, porque é entretido, sorprendente, intrigante. E agora deixemos compilar.